O informe de execución dos orzamentos municipais do primeiro trimestre deste 2025 volve evidenciar que o de Abel Caballero é o goberno municipal máis preguiceiro da nosa historia. Os datos oficiais da propia Tesourería do Concello retratan de maneira incontestável a absoluta falla de xestión do goberno local. Nos 3 primeiros meses deste ano só se executou o 12% do orzamento total de máis de 355 millóns de euros e no capítulo de investimentos no que se inclúen os proxectos de humanización e infraestructuras o nivel é directamente ridículo. Só se gastou o 1,5%. Temos un goberno municipal que non goberna, que non xestiona, un goberno instalado na propaganda e no autobombo con anuncios a moreas que na súa inmensa maioría acaban sempre en promesas incumpridas. Mentres as viguesas e os vigueses cumpren, e moito, coas súas obrigas impositivas despois dese sablazo fiscal decretado por Caballero cunha suba inxusta e injustificada dun 4% nas taxas e impostos municipais, o seu goberno non devolve eses recursos en forma de investimentos nin na mellora dos servizos para a cidadanía. En resumo, as viguesas e os vigueses cada vez pagan máis a cambio de menos. Por citar algúns exemplos que son moi gráficos do nivel de desleixo e abandono que padece a cidadanía de Vigo por parte do Concello. Dos 400.000 euros orzamentados para o plan de beirarrúas nos barrios, nos 3 primeiros meses deste ano executáronse 0 euros, mentres moitos ámbitos da cidade padecen un total abandono. Do case 1 millón de euros para a promoción dun edificio de vivendas públicas en Esturáns, 0 euros, mentres son cada vez máis as viguesas e os vigueses que teñen que marchar da cidade por non poderen enfrentar os prezos desorbitados dos alugueiros. Dos apenas 205.000 euros dedicados ao Plan Municipal de Igualdade, apenas o 10% foi gastado, demostrando que Abel Caballero segue sen entender o reclamo do movemento feminista que exixe máis recursos e menos discursos. E dos 300.000 euros para o mantemento e mellora de infraestructuras deportivas, 0 euros, mentras vemos como pabillóns, pistas e instalacións deportivas caen literalmente a cachos ou continúan mesmo sen iluminación. Ademais, a incorporación dos remanentes nos presupostos deste ano volve deixar de maneira clara cales son as prioridades para o goberno de Abel Caballero. Por un lado, duplica a partida dedicada ás subvencións a aerolíneas privadas en Peinador até máis de 1.200.000 euros e, por outra, recorta de maneira incomprensível en 45.000 euros a partida destinada ao Plan de Emprego Municipal. Caballero quere gastar máis en subvencionar a Ryanair que en promover o emprego nunha cidade que continúa con máis de 20.000 persoas paradas e nas que este 2025 empezamos con 1.800 empregos industriais menos dos que había no ano 2024. Estes datos son especialmente graves se temos en conta que Caballero conta cunha ampla maioría absoluta que impuxo co seu rodete os orzamentos municipais para este 2025 rexeitando todas e cada unha das 152 enmendas que formulamos o BNG. Non son capaces de executar nin os seus propios presupostos. Pero que ninguén se engane, a inexecución dos orzamentos non é aforro. É pura e dura desatención das necesidades reais das viguesas e dos vigueses e manter o abandono dos nosos barrios e parroquias e deixar en papel mollado os proxectos 1000 veces prometidos. Nunca un goberno municipal na historia da nosa cidade dispuxo de tantos recursos e nunca, tendo tanto, se fixo tan pouco. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, exixímoslle ao alcalde e ao seu equipo que deixen atrás a preguiza e que gobernen. Menos alcalde tertuliano a pasearse polos platós das televisións estatais e máis xestión municipal.